ver, eu teño 20 anos e, claro, daqui hasta que me jubile, pois, sabe Dios, se cada hasta non se pode prohibir beber leite, non? Pero teremos entre unhas 230 e 240 cabezas de animales bueno, o día a día. O día a día, pois, vaise levando a rutina de sempre, está a rutina de sempre, pois, os traballos a maiores, non? A rutina de sempre, pois, é moi levadeira, salvo que hai algún problema, pero sempre se acaba aprendendo algo novo, non? E ao final, pois, así que a rutina axuda moito a esa percepción de non ter un traballo moi esclavo, non? Unha vez que se traballe e se teña un sentido común bastante fuerte, pois seguro que calquera empresa do noso sector pode salir adiante sin ningún problema. Que aquí non hai nada sin traballar. É unha cousa que hai que poñerse, hai que estudiar e que, sobre todo, que temos que informar, que aquí non, a que por traballar aquí non vai perder a vida nadie, o sea, non é un traballo esclavo en sí, hai que organizar de outra maneira. Unha vez feito, pois é unha empresa como outra calquera. Son rentables, é dicir, gastas por encima do que tes, ou pides préstamos por encima do que podes, ou non faz o traballo ben. Iso creo que pasa en absolutamente todas as empresas. É verdad que coas vacas sí que hai que ter un especial, digamos, atado en corto na ganadería, porque claro, traballas con seres vivos e ao final moitas veces non depende de ti o funcionamento da empresa. Cada vez que din ganadería ou punxer vacas, oh Dios mío, son un montón de horas, traballando seguido, non descansando nunca, o traballo que máis dá traballo, valga a redundancia, é muxir. Aí sí que a miña madriña, a miña abuela, sí que estuvo bastante presente. Despois, seguramente, como abuelo co tema da maquinaria, vamos, vai me axudar o que non está nos escritos. Espero ser algún día un bo tractorista, pero primeiro vou ganadero. Pois a súa certa tranquilidade, aínda que, bueno, en épocas moi concretas do ano sí que é un ritmo bastante desenfrenado que pode haber aquí, de tránsito de maquinaria, etc., sí que é algo tal, pero aquí a tranquilidade, o traballo metódico, e ao final traballar ca familia acaba este reino, ainda que tiñas algúns roces tamén ten que habelos, porque senón non hai diversión. Claro, o futuro idílico sería que todo estuvera automatizado con supervisión humana. Obviamente o factor humano nunca se pode perder cando se traballa con seres vivos. O que se crea que por ter robot non se ten que molestar as vacas, vai moi equivocado.